Veña, imos aló. Hoxe imos falar dunha desas cousas que, aínda que soe un pouco a papelorio, é fundamental no noso sistema educativo. Falo do Plan de Acción Tutorial, ou como o coñecemos todas e todos, o PAT. E ollo, que non é un documento calquera, é moitísimo máis que burocracia, é en realidade a folla de ruta para que o alumnado medre en todos os sentidos. E para empezar a entendelo de verdade, creo que esta frase dálle no cravo. A acción tutorial é moito máis que unha función organizativa. E que é iso, non? Non se trata só de organizar unhas reunións ou de levar uns papéis. Non. Vai moito máis alá. É unha ferramenta para ensinar a pensar, a ser, a convivir e a decidir. Case nada. Unha misión educativa en toda regra. Entón, que ven sendo o PAC na práctica? Pois mirade, é basicamente o plano estratéxico do centro. É o que colle toda esa misión tan grande e tan importante da que falábamos e a converte en accións concretas, en cousas que se poden facer, planificar, coordinar, todo con un obxectivo final, que o alumnado teña o mellor acompañamento posible. Ben, este vai ser o noso percorrido de hoxe. Primeiro, que é exactamente o PAT? Despois, cal é a súa misión principal? Logo metémonos na súa anatomía, como está feito. Vemos como funciona na práctica, no día a día. E rematamos cuns cantos retos e reflexións. Imos alo? Veña, primeira parada. Que é o PAT? E, sobre todo, cales son as características que fan que un plan destes sexa eficaz de verdade? Porque, a ver, o obxectivo non é ter un documento máis collendo pon unha estantería, non? Ten que ser algo vivo, algo útil. A ver, para que un PAT funcione de verdade, ten que ter unhas cantas cousas claras. Non pode ser algo ríxido, no. Ten que ser, continuo, que acompañe o alumnado en todas as etapas. Coordinado, porque isto é un traballo en equipo. É moi importante, preventivo. A idea é anticiparse os problemas, non esperar a que estoupen. Tamén ten que ser diversificado, flexible. En fin, ten que ser un traxe a medida de cada centro e de cada momento. Unha ferramenta dinámica, non unha pedra. Moi ben, agora que xa sabemos como ten que ser un bo PAT, imos ao corazón do asunto. Cual é a súa misión principal? O obxectivo último é educar a persoa na súa totalidade e, para logralo, todos se sostén sobre 4 pilares clave. Vexámolos. O primeiro, ensinar a pensar. E isto é moito máis que chapar contidos. No. Trátase de darlles as herramientas para que pensen por sí mesmos, para que tengan pensamento crítico, para que aprendan a aprender, que é probablemente a habilidade máis importante que se lles pode dar hoxe en día. O segundo pilar, ensinar a ser persoa. Aquí entramos no terreo do autocoñecemento, da identidade. A tituría ten que ser ese espazo seguro onde cada rapaz, cada rapaza, poida descubrir quen é, cales son os seus puntos fortes e construir unha boa autoestima. É un traballo delicado e absolutamente esencial. Terceiro, ensinar a convivir. Claro, o cole é unha pequena sociedade, e aí apréndese a relacionarse, a respetar os demais, a seguir unhas normas. A tituría é clave para guiar este proceso, para promover a inclusión, o respeto pola diversidade e, en definitiva, para crear un bo ambiente no centro. E o cuarto e último pilar, ensinar a decidir. Porque ao final do que se trata é de que sexan autónomos, responsables, de que saiban tomar as súas propias decisións, tanto no académico como no persoal. A tutoría acompáñaos nese camiño, axudándoles a mirar cara ao futuro con criterio propio. Vale, a misión está clarísima. Pero, como se organiza todo isto? Quen se encarga de facer este plan? Vexamos a anatomía do PAT, a súa estructura e quen son os responsables. O proceso é colaborativo, que como ten que ser. Por unha banda, a Comisión de Coordinación Pedagóxica, a CCP, fai as propostas, establece as directrices, pero ollo, a decisión final, a aprobación, é cousa de todo o claustro de profesorado. Isto é xenial porque así asegúrase que o plan é de todas e todos, que hai un compromiso colectivo. E o papel da titora ou titor é un traballo de 360 grados, como se ve perfectamente aquí. Non é só estar co grupo na aula, non, que va. É falar con cada alumna e alumno de forma individual, é coordinarse co resto de profes, é manter o contacto coas familias e, por suposto, traballar man a man co Departamento de Orientación. Unha peza clave que conecta todo. E que atopamos dentro dun PAT? Pois de todo un pouco, pero todo moi ben atado. Desde o marco teórico ata os obxectivos e as líneas de actuación. Detalla as funcións dos titores, propone actividades concretas. É algo que non pode faltar nunca. Os mecanismos para facer un seguimento e avaliar se o que estamos a facer funciona ou se hai que darlle unha volta. Moi ben, xa vimos a teoría, pero agora imos ao chollo, o día a día. Como se traduce todo isto en accións concretas?
que fai unha tutora ou un titor para que o plan sexa algo máis que papel. Pois o seu traballo co alumnado é, de todo. Desde o máis básico que é axudar a que todo o mundo se integre ben no grupo e no centro, ata personalizar a aprendizaxe. Tamén está aí para fomentar o autocoñecemento, para detectar se alguén ten dificultades, para orientar. En fin, para que cada rapaz e cada rapaza sinta que o centro tamén é seu e participe nel. E logo está esa función de ponte. É unha figura crucial para conectar pezas. Por un lado, con resto de profes, para que todo o equipo docente vaya na mesma liña. E por outro, coas familias. Organizar reunións, falar con elas de forma individual. A idea é que a familia se sinta parte do proceso educativo, que remen todos na mesma dirección. Pero claro, ata ahora falamos do ideal, e a realidade moitas veces ten os seus propios retos, así que imos rematar poñendo os pés na terra e falando dos obstáculos que aparecen no día a día ao intentar aplicar todo isto. Este cadro é moi revelador. O ideal sería unha titoría coordinada, con tempo, con apoio, pero a realidade moitas veces é outra, non? A colaboración ás veces é limitada, o tempo nunca chega por culpa da sobrecarga de tarefas, os recursos son os que son e ás veces botas en falta máis formación específica. Son obstáculos reais que están aí e que non podemos ignorar. E todo isto lévanos a unha reflexión final, non? Vendo estes atrancos, está claro que hai que parar, observar e repensar. O PAT non pode ser un copia e pega nin un documento para cumprir o expediente. Ten que ser algo vivo. E a gran pregunta que queda no aire é esa. Como podemos nós, no noso centro, coa nosa realidade, facer para chegarnos un poquiño máis a esa titoría que todas e todos queremos? Aí queda.